Ante a situación que temos a nivel laboral e a nivel político e económico en xeral, de que por parte do Partido Popular siguen a adotarse medidas de recortes moi duros para a clase traballadora, siguen mantendo unha atitude total e absoluta prepotencia no tema da mesma reforma laboral, que a pesar da folga xeral do 29 de marzo, que foi realmente moi exitosa, con moita participación, o Partido Popular non quere retirar a reforma e ora, a través dos orzamentos para o ano 2012, está promovendo medidas de recorte en sectores e en servicios básicos para a ciudadanía, como é o ensino, a sanidade, mesmo que en xeral servicios sociales, en aspectos tan importantes para neste momento para sair da crise económica, como é todo o que ten que ver investimento en I+D ou infraestructuras. Polo tanto, o Partido Popular está aproveitando os primeiros meses de goberno para levar adiante a súa política neoliberal cun claro corte ideolóxico de dereitas e profundamente reaccionaria antiobreira. Entón, nos entendemos que estamos nun momento clave para seguir respondendo a estas agresións contra a clase traballadora. Entón, nese sentido, decidimos promover unha nova folga xeral para a primeira quincena de xunio. Eso foi o que lle transmitimos, lle estamos a transmitir a todas as organizacións sindicales que convocaron con nosa folga xeral do 29 de marzo, é dicir, que puxémonos en contacto cos sindicatos vascos para transmitirlle este posicionamento noso, e ao mesmo tempo tamén a Comisión Obreira e UGT, e un pouco estamos agardando a ver cal é a resposta, e ao menos entendemos que pola situación económica que estamos a vivir, pois o lógico é que de novo houbera unha resposta moi masiva e unha contestación social moi masiva, pois nos propoñemos na primeira quincena de xunio, porque aínda non se aprobou, ou nesa quincena máis ou menos aprobarase o que é a reforma laboral no Parlamento Español, polo tanto é un momento oportuno para contestar e pois para dar resposta tamén a todo o que son estas políticas de recorte en servicios públicos básicos, porque se non o conseguimos, detrás disto nos estamos convencidos e o Partido Popular non ve unha resposta social realmente moi masiva, van a vir outras novas medidas claramente antisociais. Aí está, xa se fala de que posiblemente se incremente o IVA, todo o que ten que ver cos impostos indirectos, preténdese reducir o que son as cotizacións sociais ás empresas, que as consecuencias que iso vai ter para o sistema de protección social, fundamentalmente as pensións, é dicir, que síguese claramente por parte do Partido Popular de promover movidas que o único que fan é favorecer os de sempre, favorecer a banca, as grandes empresas, as grandes fortunas, a custa de reducir de forma moi importante o que son as condicións de vida da clase traballadora e empobrecer a amplios sectores da población. Por tanto, isto ten que responderse con medidas de mobilización social cada vez máis duras, máis contundentes e máis masivas. A esta análise obedece que nos insistamos na necesidade dunha nova folga xeral para a primeira quincena de xunio.